Vostede está aquí facendo de comercial de Altri nunha macrocelulosa que, por certo, ese proxecto tamén está participado pola súa compañeira, pola empresa na que está a súa compañeira de partido, a exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. Outra casualidade das portas xiratorias, señor Rueda. Mire, pídolle que rectifique e que abandone a súa soberbia e prepotencia política e que escoite. E lembre o que lle vou a decir. A cidadanía deste país non lle vai perdonar que poña a Altri por riba das súas vidas. Non o esqueza. A cidadanía deste país non lle vai perdoar a súa deslealdade a Galiza e a súa xente. Se lle nota demasiado, que non sabe como funciona unha administración seria, non ten nin idea. O seu concepto da democracia, da institucionalidade, de como ten que funcionar unha administración é moi preocupante. O mellor así funcionan nas democracias que vostedes admiran, tipo Rusia ou Venezuela, pero aquí non funciona así. Aquí funciona dunha maneira moi diferente. Aquí os técnicos teñen a palabra. E unha cousa, aproveito, pido un respeto. Por unha vez intenten respetar os técnicos ou funcionarios da Xunta cusa honorabilidade poñen en duda e son uns moi bons profesionais. Por lo tanto, eu aquí reivindico a capacidade deses técnicos, señora Pontón.